momento no que o Papa León XIV chega a Barcelona. Logo de 3 días de intensa axenda en Madrid, o pontífice aterraba onte iso das 12:45 no aeroporto. Tras baixar da nave e cruzar a alfombra vermella, o Papa recibiu o aperto de mans do presidente da Generalitat, Salvador Illa, rodeado de autoridades políticas. Foi o pistoletazo de saída a 2 días de visita por Cataluña, un traxecto que comezou coa imaxe do Papa dialogando na cabina do avión como se fose un piloto máis. Tras subirse ao coche oficial, puxo rumbo á Catedral de Barcelona acompañado do cardeal Juan José Omella. Alí no corazón da capital catalana, o pontífice foi recibido por centos de fieis cunha gran ovación. O primeiro que fixo ao chegar á Catedral de Barcelona foi rezar ante a talla do Cristo de Lepanto. Despois, procesión ata o altar maior e rezo da liturxia das horas. As súas primeiras palabras foron en catalán. Estimats germans e germanes, amb gran goig començo la meva visita resant l'hora sexta en aquesta catedral amb tots vosaltres. Así comezou unha homilía bilingüe na que quixo mandar unha mensaxe de unidade social. Acto seguido, desprazouse ata o Palacio Episcopal onde recibiu varias visitas privadas e colleu folgos para continuar cunha axenda que tivo pola tarde o prato forte do día. Así chegaba o pontífice León XIV no seu icónico Papa Móvil ao Estadio Olímpico Lluís Companys, saudando os máis de 40.000 fieis que agardaban para a vixilia da oración. Alí foi recibido ao máis puro estilo catalá, con música e castellers tradicionais. O Papa puxo o foco na saúde mental dos novos e así contestaba a testemunha dunha rapaza narrando a súa depresión. Per això es necessita un sistema sanitari que inclogui entre les seves prioritats aquest malestar invisible i generalitzat que afecta tamén aos jovens. O pontífice continúa hoxe a súa viaxe por Barcelona coa tan agardada visita á Abadía de Montserrat e a bendición da recentemente inaugurada Torre de Xesucristo na Basílica da Sagrada Familia. Como que te canto y me puedes oír. Unha senda hoxe que incluirá moitos momentos simbólicos. Cales, Bernardo? Pois sí, vimos que a súa primeira parada foi no centro penitenciario Brians 1, nun xesto de proximidade e atención ás persoas privadas de liberdade. Seguinte parada, nuns minutiños, 12 do mediodía, Montserrat, para participar no rezo do Santo Rosario xunto á comunidade beneditina da emblemática abadía e conmemorar tamén o seu milenario. Alí mesmo compartirá tamén un xantar privado cos monxes da abadía de Montserrat. Xa pola tarde, ás 4:30, a súa axenda continuará no barrio do Raval, cun encontro adicado ás entidades de caridade e asistencia diocesanas na igrexa de Sant Agustí. E o serán miles de persoas agardan o seu paso polo Eixample nun percorrido en Papa Móvil polas inmediacións da Sagrada Familia. A xornada culminará cunha misa solemne ás 7:30 da tarde na Basílica deseñada por Gaudí e que servirá ademais para inaugurar e bendecir a Torre de Xesucristo, nun ano especialmente significativo cando se cumpre o centenario da morte do arquitecto catalán. É a terceira vez que un papa visita Barcelona, tras Xoán Pablo II en 1982 e Bieito XVI en 2010. A León XIV quédalle por diante unha intensa xornada na cidade condal e o termómetro está ali para contalo en directo. Padín. Efectivamente, en directo seguimos aquí en Barcelona, nesta abadía de Montserrat, para contarvos absolutamente todos os detalles da visita do Papa León XIV, que está a piques de chegar a esta abadía. Con nos atópase Pilar. Moi bo día, Pilar. Hola, buenos días, ¿qué tal? Conta a toda Galicia de onde ves. Mira, vengo de Monforte, estoy aquí en Montserrat con un montón de amigos porque hemos venido a disfrutar apasionadamente este día tan maravilloso. Un día que quedará marcado para sempre nos calendarios porque estamos a celebrar o milenario desta abadía, 44 anos, que facía que un papa non chegaba aquí, e ollo, porque está a piques de chegar, a escasos minutos, estamos moi pendentes. Es una pasión infinita el poder tener proximidad con su santidad para discernir, para precisar pues, su gran humanidad, su conocimiento, su maravilloso discernimiento, que sin duda unirá el mundo desde la transformación interna. E que fíxense vostedes, primeira visita a Europa logo de Italia, e os galegos estamos xa soñando Los galegos con que o Papa visite Compostela no próximo el Papa nos acompañará en Compostela.
Estamos lo desexando. As miñas costas están a escoitar Papa León, querémoste un montón. Papa León, queremos un montón y Santiago es lo máximo. Ten que vir xa, compañeros, de verdade, estamos a escasos minutos e aquí o que se respira é emoción, nervios e moitísima ilusión. Falamos de un amplo dispositivo de seguridade, un dos máis grandes desplegados por toda España neste evento que congrega a miles de fiéis, Pilar. Sí, miles de personas, miles de gente buena, con necesidad y con vocación de transparencia y transformación. Pilar, moitísimas grazas por por atendernos. acompañarme. Quédenme moi pendentes porque non nos vamos a mover de aquí. Contaremoslle todas as novidades dende aquí, en directo, dende Montserrat. Que mono. Efectivamente, vimos en directo como chegaba o Papa León XIV a esta abadía de Montserrat. En directo está de saber a León. Ariana, moi bo día. Buenos días. León, o teu pequeno, foi bendecido polo Papa. Sí, muy agradecidos por el momento, vamos, que nunca hubiéramos pensado que pasaría. Como fixechedes para chegar ata aquí? Bueno, estábamos muy cerquita de él, ¿no? Y unos voluntarios muy amables, pues me han visto a mí, también han visto a otra mamá con otro bebé y han dicho, esta oportunidad de estos niños, y sobre todo llamándose León, no la podemos dejar escapar. Y el Santo Padre, lógicamente, ¿no? Amante de los niños y de estos hijos de Dios, pues evidentemente los ha bendecido. Falamos ademais de un Papa moi cercano que se foi parando con todos os seus fiéis e dando a bendición a moitos pequenos, especialmente pois a León, co que comparte ese nome. Que significa para ti chegar aquí e vivir este momento histórico que estamos a vivir hoxe? Increíble, yo creo que para todos los que estamos aquí, para todos los barceloneses, los españoles y sobre todo para mi familia, ¿no? Es algo muy gratificante, ¿no? El poder vivir en presencia, tener al Papa aquí y trasladar toda nuestra fe pues en vivo y en directo. Máis de 1000 persoas que agardan dentro da abadía ao Papa León XIV, co que xa están, e aquí fora xa vedes que nos congregamos máis de 8000 persoas. Estamos a falar de un pato ateigado de fiéis que non se quixeron perder este momento histórico. Falamos da primeira visita a Europa que fai o Papa, logo de Italia, e falamos da visita tamén máis longa que vai a pasar a historia deste pontífice. Quedamos aquí con esta imaxe de León, que foi bendecido polo Papa León XIV. Conectamos uns minutinhos, compañeiros. Cuarto, vemos aí o Papa León XIV, xa lles contamos que estamos seguindo aquí minuto a minuto a visita, que está saudando a todos os fiéis aí nese lugar tan especial para él, como xa averiguamos no programa, no termómetro, aí esa abadía de Montserrat, donde tivo lugar ese rezo do Rosario. Está aí no balcón saudando a todas esas persoas congregadas. Gracias. Germanos y hermanas, buen día. Gracias por estar aquí. Gracias por esta hermosa manifestación de fe. Todos unidos en una sola familia, con esta acogida de nuestra Madre María, la Virgen de Montserrat. La alegría, entusiasmo, profundo sentido de fe que estamos viviendo en estos días. Primero en Madrid, en estos días Barcelona, Cataluña, luego a las Canarias, toda España llena de fe, de amor, llena de este deseo de alabar a Dios, de dar gracias a Dios y de estar unidos. Gracias a Cataluña por haber recibido a tantas personas de otros países, porque enseña cómo integrar a todos en una única familia. Gracias a la comunidad de fe, a la comunidad
de nuestros hermanos los monjes que reciben y acogen a todos los peregrinos que vienen a rezar a María Nuestra Señora. Y gracias a cada uno y todos vosotros que estáis aquí esta mañana para recordar a todos en Cataluña, en España, en el mundo, que la fe da vida y la fe da esperanza. Y es María, a quien Jesús nos dio como madre desde la cruz. Es María que acompaña a nosotros, María que es esta expresión de amor maternal que nos acompañará siempre. El Señor esté con vosotros. Bendito sea el nombre del Señor. Nuestra ayuda es el nombre del Señor. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y permanezca para siempre. Gracias, gracias a todos. Tan especial para León XIV este lugar, nos contaba seu amigo que foi a primeira parroquia que el fundou alá no Perú, onde comezou o seu camiño, a parroquia da Nosa Señora de Montserrat. Por iso, hoxe, este encontro que ater nesa basílica, pois ia ser tan emocionante. Vesoche emocionada, María. Sí, emocionada. Eu creo que consigue eso, consigue que nos emocionemos, porque donde está como que transmite luz, como ese mensaje que di que a fe é esperanza. Eu creo que é moi bonito o que nos está sucedendo. Eu creo que ojalá po ano poder vir a Galicia sería un soño. Creo que consigue un silencio absoluto, consigue unha unión que, inda que seamos tan distintos os cataláns, os galegos, os andaluces, pois estes días como que temos esa unión e ese silencio, ese recollemento, esa emoción grandísima que eu vexo hasta periodistas consagrados que se emocionan, fíjate.